non me gusta, eu son digamos, un defensor deste tipo de cousas, aínda que sí, participamos, e falo un pouco en contra miña, porque no testamento é unha das partes máis bonitas, onde ao final da festa, o martes por a tarde, se xuntan todos, sobre 200 máis ou menos, e me acompañan todos hasta arriba. Pos que van ali, bueno, van facendo unha labor, pero para a xente que o ve é un verdadeiro espectáculo. Eu non tuve nunca ocasión de verlo porque levo moitos anos co testamento e sempre vou metido na historia, pero sí me gusta falar ca xente e sí me explicaron este tema. Logo hai un día que é fundamental no Entroido de Laza, que é o luns. A ver, agora é a teoría esa ou a frase esa de o triángulo máxico. Eu particularmente non pertenezco a ningún triángulo, nin me gusta. É dicir, cada un, como decía antes, ten a súa propia identidade. O que pasa é que a xente ahora, tamén me parece ben, os que están fora desa zona, van a buscar o sitio que máis interesa. O domingo Verín, lunes Laza e martes Xinzo. Bueno, Laza o lunes colleu unha fama bestial que hasta non se pode andar pola calle prácticamente. No momento en que vais a Morena, que a cabeza dunha vaca, como ben decía aí, vai un home dentro, que xa non é cualquier home, ten que saber. A Morena, que bueno, que aínda que a veces é así moi aloucada e tal, ten unha labor fundamental, e é levantarlle a falda ás mulleres, o cual se van a salir non lle des pantalón, o sea, non lle des falda, sempre pantalón, vale? Levantalle a falda ás mulleres. Creemos que eso é un símbolo de fertilidade, non? A muller é a fértil. O mismo que as formigas, cando botan as formigas, o gesto de botala é como cando sementas, non? Entón, está ben explicado aí, é unha festa de entrada á primavera, donde, bueno, todo florece e tal. Está o lunes por a mañá a farrapada. A farrapada, tal como ya vistes aí, non é, vale? A farrapada era pasar por a calle e cando naide te vía, tú lanzabas un trapo, un farrapo, mollaba tal, pero non deberían, a veces cazabante, pero non deberían reconocerte. Aquí ahora xa vai a destajo, é dicir, unos contra outros, bueno, a golpe nunca se lastimou naide, pero van a unha guerra concreta no medio da plaza e tal. Iso non é o farrapo, pero bueno, non vamos a ser nós os que vayamos a cambiar esa historia, porque o 90% da xente que está aí son xente da zona e que o pasa ben. Entonces, a nos danos igual. E paralelamente a isto hai outra cousa que non saliu aí, os digo que hai máis historias, que é a gitanada dos burros. Isto sí que tamén se leva facendo moitísimo tempo, e é os mozos iban a buscar burros por o resto do pueblo e logo levaban a novia, a muller, a amiga ou tal, xunto ca música que iba de diante, e parábanse onde salía a xente nas casas, parábanse, bailaban con eles e nos sacaban licores, cachucha, bueno, todas esas historias. Eso duraba toda a mañá, incluso a veces parte da tarde. Agora, claro, salimos moi tarde porque a xente, a mellor moitos non se deitan ou non nos deitamos, e outros quedan e non aparecen, pero normalmente ao final sempre se fai. Esa é unha parte moi bonita, máis bonita incluso co farrapo, que xa che digo, leva moito tempo facéndose, pero de outra forma, vale? Depois por a tarde está as formigas e a Morena. Isto é un barrio específico de Laza que se chama Cima de Vila, que está no alto. Entonces, a partir de aí, pois a xente localízase nesa zona, collen formigueiros, botanlle vinagre e poñenos ao sol para que as formigas desperten, e logo botanlles a xente. Bueno, non collades medo, vale? Que unha formiga nunca comeu a naide, todo o contrario, pásase moi ben, é un dos momentos onde a xente pois se divirte máis, e como vistes aí, está a plaza toda chea. O martes por a mañá temos os peliqueiros veteráns. Isto é unha parte onde a xente o que fai, sobre todo a xente máis nova, é fixarse nos que foron antiguamente peliqueiros, ou, bueno,
son os máis veteranos. Antes chamabanlle o día dos casados, non necesariamente, hai os que non están casados, eses xa son veteranos, non? Ou xa somos veteranos. Entonces, que ocurre aí nese momento? Convírtese o que é a Praza da Picota, a acera, que é o pasillo peliqueiro, nunha auténtica pasarela, vale? Aí é onde se ve a postura, o que a mellor, claro, vos non vos dades de conta, aí afora hai un cartel que, claro, cualquera que dice que traxe máis bonito, pero non é o traxe, non puxeron o traxe, puxeron a postura. É dicir, o peliqueiro é unha coordinación de movimentos, é forza, destreza, habilidade, picardía, elegancia, estilo. A iso todo chamanlle a posturiña, vale? Que o que se pode ver aí, claro, que a gente que cachar no momento xusto e tal, pero bueno, a elegancia do peliqueiro, tal como vaya vestido, bueno, aquí faltan algunhas cousas como é a faixa. Un peliqueiro tárdase sobre hora e media en vestilo ben, e non é dicir, vou poñer a chaqueta, non, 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 isto vai todo perfectamente estructurado. Primeiro, as medias, camiseta, pantalón, faixa, perdón, camisa, faixa. Depois, a faixa, iso é o máis importante, a faixa e a pañoleta. Por que é importante a faixa? Porque levas 6 chopos detrás que pesan alrededor de 5 kilos, máis ou menos. Entón, se non vas ben apretado, iso, o que vai facendo a faixa é arrugarse. Primeiro, feísimo, queda moi feo. Segundo, o que che vai a crear é comisuras, co cual vas a ter, llagas ou o que sea, xa non é a primeira vez, que sangramos por aquí e tal, pero bueno, normalmente non ocurre. Suelen levar, a maioría suelen levar dúas faixas, hai xente que non, que lle gusta máis unha, pero bueno, normalmente levase unha por dentro e outra por fora, aí onde van os chocos. E logo ven a chaqueta, e isto que parece, aquí está colocado, bueno, como se pode, porque, bueno, o maniquí é como é tal, isto é importantísimo, a pañoleta. Non a sabe colocar cualquera, é dicir, hai 4 ou 5 personas en laza que a colocan, ten que ir ben centrada encima dos chocos, as puntas ben arregladas, incluso cando non la colocan nós, poñemos a postura de cando vas correndo, pa que? Pa que a punta da zamarra, que sería esta, ves, aquí por exemplo está unha máis abaixo que outra, isto vente na calle en laza, e a min unha vez, por levar as medias dobladas, viñeron dúas señoras e levaronme a casa, desvestíronme e volveronme a vestir outra vez. É dicir, un peliqueiro non pode salir así, nunca. Iso é o que nos diferencia dos cigarrós, por exemplo, que non cuidan tanto o traxe. É o mismo traxe, porque os fan en laza tamén, pero a historia está aquí e aquí, vale? Esa é a diferencia. Quizá é difícil de entender. Nos, para a mellor Nayara que o vive na casa tal, é distinto, pero sí que se estades ali e vedes unha cousa e outra, o peliqueiro tamén, fora do seu ámbito, non ten moito sentido, vale? É un traxe cualquera, vale? Ainda que non me gusta chamarlle así, pero se o ves aquí en Ourense, un peliqueiro e un cigarrón non nos vas a diferenciar, porque o traxe estructuralmente é o mismo, van vestidos igual e tal. A diferencia é o sitio onde están, pero sobre todo o estilo, a forma de correr, como controla o movimento, a mau onde vai, non vai así porque sí, ou vai así colocada, non, vai porque ten que ir así, sabe? É porque levamos mamando desde pequeniños, vale? Este traxe aquí onde o vedes, a mí particularmente o que máis me gusta do peliqueiro é a careta, que isto é identidade, o sea, eu non podo ver un peliqueiro sen careta antes, pero claro, hai que entendelo, as calles estaban mal e ao chegar a noite os peliqueiros sacaban a careta. Eu con 15 anos, empecé con 13, con 15 anos, non entendía eso, un peliqueiro sin careta, o sea, para min é como se vas a un sitio e non levas o carné de identidade. A careta é fundamental. A nos conoce, eu vou por a calle, bueno, moitas pinto a seu, pero vou por a calle e ca postura e a careta, eu sei quen é o personaxe que vai dentro, conozco eu perfectamente, porque a careta, o dibuixo escollo cada un e ese perdura. Eu teño un dibuixo que o tiña meu abuelo e o fun recuperando, non sei que pode ter 60 anos, debe ser o máis antigo que hai, que a cabeza, o sea, que é un toro sentado
E non é un dibuixo, facédelo vos, cualquera de vos, é un dibuixo moi fácil, pero impón. Cando sale á calle, todo o mundo sabe quen é. O sea, o peliqueiro o que ten que conseguir cando sale a picota á plaza é que non querai este indiferente, saber que aí hai un peliqueiro e que en cualquier momento se pode zumbar, vale? Non teñades medo. Non, o peliqueiro sempre vai, porque me insulta, por, non sei, ben regala ali vétese comigo, por qué? Pois porque a miña novia era a filla do panadeiro, entón colle, sacan un cacho de pan e eu vou por el. O sea, eso está todo estudiado e ele encanta allí. Eso é así, o peliqueiro ten esa labor. Se alguna vez lle dá a alguén que está no seu camiño é porque lle estorba. É dicir, o peliqueiro non se pode tocar baixo ningún concepto, nunca. O sea, ele enlaza é sagrado. Pero non só a xente de fora, tamén os da lideranza. E outra cousa, cando a miña nai preparaba este traxe que se desmonta cada ano, isto non, pero o pantalón sí, e se lava cuidadosamente no mes de agosto, nun momento especial. Cando está montando un mes antes do carnaval ou do entroido, eu iba a velo, claro, como todos os nenos non facía tanta ilusión, iba ao armario, entón está, e cando me cazaba con unha escoba pegábame cada leñazo, o peliqueiro non se podía nin ver, non o deixaba nin ver, só eu tocaba ela con os guantes metido nunha sábana blanca, porque claro, ten que salir impoluto, ten que salir blanquísimo. E esa é a labor que tiñan as mulleres. Non, ahora é outra historia distinta, incluso hai mulleres que se visten de peliqueiro. A min non me gusta, non son machista, eso é de verdad, pero non me gusta. O peliqueiro ten que ter moita forza, claro, os saltos, a forma de facelo, a ver, estética. Y además levantar las campanas, que eso tiene que pesar. Estética, exactamente. Pues estes son unos chocos pequenos, pero normalmente pesan alrededor de 600 gramos, o cual, para mover eso, tela, tela. Bueno, eu creo que o peliqueiro máis ou menos queda un pouco explicado. E logo, o martes por a tarde, hai algo que, bueno, que directamente a mí estou un pouco implicado, que é o tema do testamento. O testamento é unha especie de pregón, vale? Donde sacamos a relucir os trapos sucios que nos van contando, ou que me van contando, a xente me chama, oye, mira, a este pasou isto, e eu exageroios, ou mezcloios con temas que pasan a nivel nacional ou a nivel autonómico, vale? O testamento do burro consiste no siguiente: a mí nun momento do ano chamanme e me dicen, pois morreu tal burro, vale? Ou se non morreu, pois compramos yo unhos gitanos e metemos yo na cuadra que nos parezca así gracioso e tal, pero bueno, normalmente sempre morre algún burro. E eu o que teño que facer é repartir ese burro entre os veciños, claro, sacando ya a relucir os trapos sucios. Ten habido problemas, é dicir, a veces o que dices ali é fuerte. Claro, ahora a xente xa intelixente, non como antes que éramos máis... Ahora a xente... Entón, o que fan é deixalo pasar, escurrir o bulto, o cual se olvida e non pasa nada. Pero no momento si se dicen cousas fuertes, o que pasa é que trato de facelo de forma tal que sexa elegante, para que a persona non se sinta mal. E claro, hai temas que non se deben tocar, pero bueno, en síntesis, o testamento, eso, o que intenta é criticar de forma o sea, con humor, irónica, vale? Repartindo un cacho do burro a cada veciño que este implicado. Ese, o testamento do burro, é un dos momentos máis íntimos e máis, digamos, fuertes do entroido, porque a xente, como decían aí no vídeo, xa empeza a ver nas caretas unha banda negra, vale? Esa banda negra significa luto, morte por entroido. Entón, o testamento, incluso hai xente que me chamou estes días que dice que no momento en que dices viva o entroido de Laza ás 9 da noite, acabouse o entroido, cando ainda sigue hasta a verbena e tal, pero a xente gustaríame que virades a cara de algunhas personas que durante 4 días non se deitaron e como e o demostran na cara, que están tristes porque queda un ano, e algúns incluso nese momento xa falan
de o día que é o entroido